despois de 2 anos que hoxe se fai do comezo desta ofensiva xenocidia especialmente virulenta e tráxica que Palestina está sufrindo polo Estado de Israel, e un chamado a parar nos centros de traballo para poñer fin ao xenocidio, chama a solidaridade máis que nunca a un paro xeral o próximo 15 de outubro. O segundo asunto é no chamado a que haxa un cambio de políticas reais por parte da Xunta de Galiza a que os orzamentos para o ano 2026 den resposta a 6 medidas fundamentais que fagan frente a que é unha situación que vivimos en Galiza e que ademais a vaga de lumes constatou este ano que é o resultado e as consecuencias fatais das políticas do goberno do Partido Popular. 6 medidas baixo o lema por unha Galiza con dereitos, traballo e igualdade. Exiximos un plan galego de industrialización, de creación de emprego e de que haxa en Galiza unha auténtica e verdadeira transición enerxética xusta. Unha segunda medida ligada á recuperación, a fortalamento dos servizos públicos, poña freo a esta vaga de privatización da sanidade e do ensino público. Unha terceira medida que ten a ver con un plan galego de igualdade, dun avance real dos dereitos das mulleres nun retroceso importante que estamos a vivir nas políticas que está levando a Xunta de Galiza. Unha cuarta medida que ten a ver con un sistema público galego de atención ás persoas que dé solución uns coidados en condicións dignas, sexan traballadoras das residencias de terceira idade, sexan traballadoras do SAF. Unha quinta medida como é un plan galego de vivenda e unha última que ten a ver con unha superación do marco actual do Estatuto de Autonomía para poder ter capacidade en Galiza de decidir o noso futuro, decidir as nosas políticas